Pois nada, denunciar que esta mañá houve unha represión policial brutal sobre cidadáns e cidadas galegas que pretendíamos defender o dereito a falar e a utilizar libremente a nosa lingua, a normalización do idioma deste país e, bueno, frente ao que sería habitualmente desde os medios de comunicación, aquí a violencia parte sempre dos mesmos, dos uniformados, dos que teñen a legalidade da súa parte, non? Bueno, pois nos estábamos concentrados ali diante da cabeceira da manifestación, realmente sen ningún motivo, ningún tipo de provocación, tan só sacar algúns cartaces ou unha faixa, pois a policía cargou de repente e separou os manifestantes. Iso, de unha maneira indiscriminada e bastante sen razón. Dale, señor, hombre. Sí, señor. Leña. Os medios de comunicación xogan sempre o mesmo papel, non? Que convertir a vítima en verdugo. En este caso, bueno, pois o silenciamento que está vendo de toda a represión, hai persoas que están no hospital, hai alrededor dunha dúcia de compañeiros e compañeiras que están detidos e os medios de comunicación están xogando o papel que xogan habitualmente, non? Silenciar todo isto, darlle a volta á realidade e presentar os agresores como agredidos. Eu cheguei diante da manifestación de Galiza Bilingüe e nada, xusto 2 minutos depois de chegar apareceron 4 antidisturbios e identificarnos, a mí e a 3 compañeiros máis. Ato seguido apareceu un señor maior cun telefone, cunha bandeirinha de España increpándome. ¡Provocador! Empezoume a pegar ante a pasividade dos policías empezoume a pegar directamente todo o tempo. Os policías non facían nada ata, sen máis, ata que se botou toda a xente enriba e non fixeron nada con el. Cal foi a reacción dos manifestantes ante a agresión policial? Apoyaron o señor maior todo o tempo, dicindo que éramos uns terroristas e uns radicales. O ambiente que se notaba na xente que estaba na manifestación era un ambiente bastante españolista e bastante ultra, vamos, palpábase iso, que non era unha manifestación de xente que está polo bilingüismo, senón que era unha manifestación españolista, claramente. Un pouco para darnos unha idea do perfil da xentalla que se manifestou esta mañá, habría que falar dos berros de Viva Franco, de que vos tiren o mar como en Chile, etc. ¿no? Digamos, realmente creo que é moi preocupante que na Galiza este agromando un pequeno sector da sociedade con moitísimo apoio institucional, mediático e policial que é capaz de, pois eso, de pedir unha racia contra a cidadanía que temos posicións nacionalistas. ¡En galego! Los que no son periodistas no pueden filmar ni sacar fotografías. Pois non, o que vin foi provocadores que con paro da policía se lanzaban contra a xente que estaba nunha guerrilla de comunicación por detrás da manifestación con insultos e despois a carga policial de diante e a malleira que lle deron a un militante no chan cos aplausos da maioría dos manifestantes de Galicia Bilingüe. Me agrada todo.
Está aquí. Libertad. Perdón. Que non foi cosa de caso. Bravo. Leña. Tira con esa, hombre. Vamos a ver. Dándole la cara. Misma. ¡Listo! ¡El galego! Bravo y como aplauden. ¡Libertad! ¡Vete para casa, hijo de puta!